local. Televisión de Cerceda. Qué tal? Saudos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de xoves, día 11 do mes de maio, no que lle simos a falar de teatro. Este domingo hai teatro aquí en Cerceda para todos os públicos. Tamén pasado mañán sábado, se celebra a carreira e andaina Os 11 nas vías dende o novo albergue da antigua estación de Cercera Queixas. Faremos do terceiro certamen de fotografías das letras galegas, ese concurso que organiza o Concello e que está aberto o plazo de participación. Xa son 550 persoas anotadas para a festa da terceira edade e sigue aberto ainda o plazo, ata mañan. E recordamos que Cerceda acolle na proba do Campeonato Galego de Ciclismo de Contrarreloxo. Será o próximo 17 festivo Día das Letras Galegas, onde tiña ligar lugar a presentación do acto, escoitaremos e miraremos unha reportaxe. Lembramos tamén que sigue aberta o plazo para reserva na piscina municipal de Cerceda, Tamén falaremos da proba Poseidón Reis, a proba que se vai a facer aquí en Cerceda, unha, unha competición de obstáculos eh, que xa se fixo ano pasado con moito éxito e volve a, hacerse, a facerse este ano. Falaremos tamén de que hoxe de madrugada, a noite, as 12 da noite, ten lugar a pegada de cartéis de cara xa a comenzo da campaña electoral para os próximos comicios. Tamén o Partido Popular se presenta este sábado. Falaremos de festas en Crobas, de Espíritu Santo na Silva, etc. E de que en Cerceda se pode sacar a licencia de navegación no lago das Encrobas. Eh, como xoves que é, tamén falaremos dos deportes que quedan ainda, equipos que están, teñen que disputar os seus partidos nesta fin de semana. En canto tempo, para mañán seguimos con tempo revolto. Este domingo, día 14 de maio, a 6 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda terá lugar unha representación teatral para todos os públicos. En este caso, se trata de Teatro Clásico, Quixote, da compañía Pedras de Cartón, unha obra que foi premio no certame Barroco Infantil no Festival Internacional de Teatro Clásico de Almagro. Quixote é o segundo espectáculo de Pedras de Cartón. Desta volta a, afrontan o texto de Cervantes, un dos máis coñecidos da literatura mundial en clave de comedia, cunha estética inspirada no payaso clásico, moi ao estilo Fellini e en clave de clon. Afrontan as escenas máis icónicas da novela de relación antagónica entre o Quixote e o seu escudeiro Sánchez. Bonita obra de teatro para todos os públicos, animar a que todos acudan o domingo de xeito gratuito, insistimos, no Auditorio Municipal de Cerceda a partir das seis da tarde. Non hai que anotarse previamente, hai que chegarse ali e disfrutar do teatro familiar. E tamén pasado mañán, sábado, hai se celebra a Carreira e Andaina os once nas vías. Se trata de unha proba de carreira e de andaina para todas as edades que se celebra no albergue, no novo albergue na antigua estación de Cerceda, Queixas, para utilizar e promover tamén a vía verde. Hai xa 270 persoas inscritas, o prazo xa acabou, xa rematou para inscribirse, 270 persoas inscritas para a carreira e 190 para a andaina. En total, 460 persoas. O sábado que ven, pola tarde, no albergue na antigua estación de Queixas Cerceda, se celebra esta carreira. E esta andaina, como decíamos antes, chamada Os 11 nas vías, dende as 5 da tarde, que xa comenzarán a carreira dos máis pequenos. A 6 iniciarase a carreira eh, trail e a 6 e media a Andaina. Recordar que está organizado polo Clube Atlética Silva, o albergue da estación, a concesionaria do albergue da estación, e o Concello de Cerceda. Unha carreira, lembren, a de 11 km que mestura no seu percorrido zonas de traile de baixa dificultade, con tramos de asfalto, e unha andaina que terá lugar e percorrerá pola vía verde. En este caso, esta proba que pretende seguir organizándose nas, nos próximos anos, ten como centro, como epicentro, o albergue, o novo albergue que terá cafetería tamén aberto para toda a xornada do sábado e que, ademais, esta prova vai a colaborar coa Asociación Española de Loita contra o Cancro. As inscripcións xa están pechadas e agora só queda disfrutar o sábado da carreira e da andaina. Cambiamos de tema, lembramos yes que o Concello de Cerceda organiza o terceiro certamen de fotografías das letras galegas. Con motivo precisamente da Semana das Letras Galegas, que a semana que ven, que no que se celebra o día da Zasete de Mayo, o día das letras galegas, que este ano se adica a Francisco Fernández del Riego, o Concello de Cerceda organiza de novo o seu terceiro certamen de fotografía das letras galegas para o donde a lectura e a natureza van da man. Poden participar todas as persoas empadroadas no concello de Cerceda que teñen que presentar fotografías nas que se debe ver de xeito claro o libro que se está a ler que sexa en lingua galega e o espacio no que se atopa situado dentro do noso concello. A imaxe debe vir acompañada de datos persoais da persoa que aparece na fotografía, a persoa que achega a fotografía debe ser maior de edade, estar empadurado no concello de Cerceda, e ten que ter un título a fotografía e unha frase que resuma o motivo da lección do libro e do, do lugar. Teñen que achegala por correo electrónico a esta dirección, cultura, arroba, cerceda.es. O prazo remata o venres, día 19 de maio, ás dúas da tarde. O xurado valorará a originalidade principalmente, estará composto por membros técnicos do área de turismo e cultura do Concello de Cerceda. O día 24 de maio se dará o resultado dos gañadores e logo todas as fotografías serán expostas na xa disposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Lembren que na fotografía é imprescindible que se vexa claramente o libro en galego e o recuncho dentro do noso concello. A foto premiada do certame de fotografía levará un libro electrónico. Falamos agora da festa social de Cerceda, da festa da terceira edade, porque son 550 persoas xa inscritas, xa anotadas para a festa social da terceira edade e ainda non rematou o plazo, polo que se prevé que se poda chegar ata 600 persoas. Será eh, o sábado 20 de maio. Dentro de dous sábados, sábado 20 de maio, na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, a partir das dúas da tarde, donde haberá un gran xantar e tarde de música. Lembrar que o prazo está aberto ata mañán, benres, día 12, que sería o último día para inscribirse. Poden facelo por teléfono no 981-68-60-68, de xeito presencial, poden facelo a, chegándose á terceira planta do Concello, nos servicios sociais, pero non, tamén poden facelo por teléfono. Lembren que sigue aberto o plazo de inscripción. Na xornada de onte tivo lugar a presentación do Campeonato Galego de Contrarreloxo en Ciclismo en Carretera que terá lugar o próximo mércores día 17 de maio, día das letras galegas, día festivo, dende as 10 de da mañán no campo da feira de Cerceda, coa saída e a chegada ali mismo Deste de campeonato galego de contrarreloxo individual serán as categorías de ciclismo adaptado, élite sub23, junior, cadete ou máster O Percorrido será de Cerceda a Silva e a Volta, polo que vai a estar pechada esa estrada ao longo da mañán. e incluso a avenida a estrada Tierno a Rúa, Tierno Galván de Cerceda por aí pasará tamén a entrada e a saída da Contarreloxo, polo que durante a mañán tamén estará pechada esa rúa. Pois como decíamos, onte tivo lugar esa presentación no Salón de Plenos, donde estivo presente eh, técnico o técnico da Federación e ademais ex ciclista, ciclista profesional Jacobo Ucha de Porriño, eh, como técnico da Federación, o coalcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez e o Concello de Deportes, Jesús Rama. Imos a saber como foi esa presentación damos inicio a este acto de presentación do Campeonato de Galicia de Contrarreloxo Individual que se vai disputar o 17 de maio aquí en Cerceda. En breve vou a pasar ao turno ao representante da Federación Galega de Ciclismo, Jacobo Ucha, que nos vai explicar deportivamente en que vai a consistir este evento. Un evento deportivo que ven a sumarse a outros moitos que se dan no noso Concello como pode ser a Poseidón Reis os eventos que se dan no, na pista de aeromodelismo das Seixas, os rallies as distintas provas que ao final o que fan tamén é difundir a imaxe do noso Concello trasladala a outros lugares e ademais asociarnos con todo o que ten que ver co deporte, coa resiliencia, coa constancia, co esforzo, con valores que sempre queremos difundir tamén e para os cales o deporte é tremendamente útil. Simplemente desexarlle moita sorte neste evento, que todo suceda do mellor xeito posible, que o público poida disfrutar e que os deportistas tamén poidan levarse un grato recordo do noso concello e da nosa xente. Primeiro de todo agradecer tanto ao alcalde, ao concelleiro e a toda a corporación do do Concello de Cerceda esta acollida que tivemos aquí por dende den o primeiro momento que que surxiu esta posibilidade, pois fomos acollidos cos brazos abertos. Entón, en nome da Federación Galega queremos eh, agradecer esa esa gran acollida que que tivemos aquí en Cerceda. E eh, o excelentísimo Concello de Cerceda, xa no 2018 organizamos aquí esta proba, o Campeonato de Galicia de Controllo Individual, eh, fora todo un éxito eh, voltamos a repetir porque quedamos encantados con esta sede eh, o circuito eh, tamén nos gustou moito porque un circuito que sale do, da, da do campo da feira de, de Cerceda da praza do campo da feira eh, colla a rúa Tierno Galván e aí collemos a C400 en dirección esta Silva na Silva os corredores dan volta volven pola mesma carretera e finalizan outra vez na, na praza campo da feira este primeiro este campeonato de Galicia de contra del Oxo vai otorgar, otorgar 12 títulos autonómicos, de 12 campeóns e eh, campeonas de Galicia novos, e para nós é unha prova moi importante, das máis importantes que facemos durante o ano. Eh, resaltar tamén o percorrido ten unha duración de 19 km, que a estrada hace 400 que vais de tendencia de Santa Silva. Tamén contamos con categoría de ciclismo adaptado, eh, Sempre dentro da federación somos, tra, Traballamos moito co deporte inclusivo Con esa xente que ten eh, Certo tipo de discapacidade E tamén eh, teñen que ter cabida nas nosas probas eh, E aí estaremos con eles Haberá en total uns cinco novos campeóns Galegos e galegas de ciclismo adaptado E pouco máis que engadir Que estamos supercontentos contentos e ilusionados eh, Desexando que chegue o día para, para facelo ben Pois pues aí tiñamos, a presentación desa de prova que se celebra aquí en Cerceda, lembren o vindeiro mércoles día da durante a mañán. Lembren eso, que estará cortada a estrada ao longo da mañán por mor desta de prova do Campeonato Galego de Ciclismo en Contrarreloxo. Cambiamos de tema. Lembramos yes que sigue aberto o plazo para reservar praza na piscina municipal de Cerceda para que as persoas que queiran manter o mismo día e a mesma hora que tiveron o longo da última temporada. Teñen ata este próximo día 15, ata o lunes de prazo, para reservar plaza ali mismo na piscina polas tardes teñen que facelo. E para as novas plazas ou cambio de día ou de hora, o plazo comenzaría a partir do martes da 16 ata o 31 de maio. Hai que facelo, insistimos, polas tardes na piscina. Mais adiante, as inscripcións definitivas terán que facelas durante o mes de xuño no rexistro do Concello ou presencialmente ou a través da sede electrónica. Lembrar tamén que os abonados á piscina sin cursos teñen que facer por rexistro de novo a inscripción en setembro, cando comence a temporada. Recordamos tamén que o sábado 27 de maio temos unha cita aquí en Cerceda de unha proba multitudinaria con máis de 600 persoas Se falamos da Poseidón Reis que xa no pasado se fixo unha proba singular, tanto para participantes como para os que queiran disfrutar de como eh, aletas deportistas en xeral van superando diferentes probas. Para elo, acu poden acudir o sábado durante toda a mañan, sábado 27 de maio para ver disfrutar da Poseidón Reis, segunda edición que se fai, insistimos de novo, así no confirmaba o seu mentor Álvaro Sánchez que xa superan as 600 persoas claramente esperan chegar a 700 ou incluso máis. Lembren que todo se celebra no recinto do Parque Acuático, seus arredores, con máis de 50 obstáculos en todo o percorrido, con final no kamikaze, no tobogán eh, decir que para inscribirse ainda están a tempo, poden facelo a través da web Championship Norte, poden ir en grupo, poden ir individualmente e non fai falta ser un gran aleta para disfrutar desta proba prova xa que hai diferentes categorías para poder participar. Dentro da vida política, en canto ás eleccións municipais, que lembren van a ser o vindeiro 28 deste mes de maio, Eh, hoxe, por exemplo, a noite terá lugar a pegada de cartéis, xa que a partir de mañán comeza a campaña electoral. E hoxe a noite, pois tentaremos de estar con todos os candidatos nesa pegada de cartéis para ofrecerlos na xornada de mañán. E eh, queda un partido aínda por presentarse. O Partido Popular fará a súa presentación pasado mañán sábado, terá lugar a presentación da súa candidatura, e eh, que será ás nove da noite no Auditorio Municipal de Cerceda, donde terá e contará que a presencia de Diego Calvo, vicepresidente segundo e consellero de presidencia da Xunta de Galicia, e claro está tamén estará o candidato a alcaldía de Cerceda, David Lamas. Falamos de encrobas e das festas de encrobas, pero tamén da silva e das festas do Espíritu Santo, porque xa teñen ambas as dúas o cartel para as próximas festas. En concreto, as festas de Encrobas, que son a honra peregrina e Santa Lucía, serán os días 26, 27 e 28 deste de mes de maio. 26, 27 e 28 de maio. O venres 26 xa verá unha gran brevena coa orquesta Los Satélites e o DJ Gus. O sábado na sesión Bermú e na Verbena estará a Arena Musical e o domingo na sesión Bermú estará o dúo de Vicio a verá carpa para disfrutar de todo isto ali en Pontoxo, nas encrobas. Mentre que xa se publicou tamén o cartel do Espíritu Santo na Silva, que será o sábado 27, o domingo 28 e luns 29, tamén deste mes, de maio. O sábado 27 terá unha gran verbena, donde estará a orquesta París de Noia e os coleguitas. O domingo 28 haberá pasarrúas coa charanga os atrevidos, Pola mañan, en na sesión Bermú estará o trío Alborada e pola noite na Berbena estará a Orquesta los Satélites e o lunes, día 29, haberá un gran xantar popular, o que poden anotarse o precio de 35 euros para os adultos nenos de 5 a 12 anos daza 7 euros. Un gran menú a base de empanada, pulpo e churrasco e logo na sesión Bermú estará o trío Alborada. Ese será o último día. En este caso, eh logo para escribirse neste xantar terán como tope máximo, como último día, o 25 de maio. Tamén haberá carpa. En canto o resto das parroquias, por exemplo, en Queixas a Comisión de Festas de Queixas celebra as súas festas o 24 de xuño e logo as grandes o día 1, 2 e 3 de setembro. A Comisión de Festas de Queixas xa comenzou a semana pasada a pedir a colaboración dos veciños polas casas. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda celebra o San Antón, o San Antonio, o día 10 do vindeiro mes de xuño, mentras que as festas do Carmen serán o benres 14, sábado 15 e domingo 16 de xuño. A Comisión de Festas de Xesteda xa anunciou as súas festas de San Pedro, que será o día 1 de xuño, e están pendentes tamén, por exemplo, as festas de Meirama. Iremos informando de todas elas, segundo vayamos tendo coñecemento das mismas. Por último, lembramos yes que Cerceda volve a coller a posibilidade de acadar a licencia de navegación. A Escola Náutica Golfiño, xunto co Concello de Cerceda, organiza un novo curso para obter o título de patrón, o antigo eh, titulín, nun so día no lago das Encrobas. Será, este, será a semana que ven, Benres da Zanove, sábado 20 e domingo 21 de maio, no lago das Encrobas. Os precios, pois por persoa, é de 150 euros para o o título, e logo hai descontos dependendo dos grupos, se si son máis de cinco, hai descontos importantes. Se si queren ter máis información ou a escribirse, poden facelo a través da súa web www.nauticagolfino.es no correo electrónico escola arroba nautica, golfino, punto es, ou si queren por teléfono ou por whatsapp no 629 36 85 65. En canto deportes, eh, repasamos o calendario deportivo da fin de semana, cada vez xa con menos competicións que van rematando e monos ca segunda categoría Galicia, última xornada donde o Atlético Cercedense aínda garda algunha posibilidade de, de manter a categoría terá que xogar fora da casa o domingo a 6 da tarde en Dorneda, Dorneda Atlético Cercedense. O partido domingo a 6 da tarde insistimos o Atlético Cercedense con algunha posibilidade de, de manter a categoría e non verse involucrado nos arrastres. Non ten descenso directo, pero si por arrastres, si, man, si non ascende varios postos na clasificación, podería descender. E para ele ten que vencer a domicilio esta fin de semana e esperar Outros resultados. Por a súa parte, o queixas xoga na Coruña, no campo da Torre número 2 contra o Torre. Torre queixas o partido domingo a 6 da tarde, un queixas que xa está descendido. Na terceira Galicia, disputando a Copa, no sistema de Liga, hai un Sportingburgo-San Martiño. Sportingburgo-San Martiño. O partido é o domingo a 7 da tarde en Culleredo os xuvenís, en este caso, que están tamén disputando a Copa, Ciudad Cercedense, o partido Ciudad Atlético de Cercedense Xuvenil, o partido o sábado ás 12 non campo da antigua Leima. Os cadetes remataron, o igual que os infantís, Alevins e Benxamins, mentras que os prebenxamins aínda están disputando a Liga ou a Copa, Atlético Cercedense Prebenxamín, 11 Caballeros B. O partido é o sábado a unha da tarde no roxo. No fútbol de veteranos, na primeira división de veteranos, últimos partidos de Liga, O Cerceda de Teáns loitando por manter a categoría. Cerceda Sporting Ciudad, o partido é o domingo ás 11 no campo de Orellán no Mesón do Vento, e na terceira división de veteranos hai un San Martiño Pañosaco, o domingo ás 11 no campo da Revolta en Queixas, e un Rodís nos Coruña, o domingo ás 11 no campo das Tinajas en Encrobas. En canto o tempo, o mañán benres entra de novo aire frío nas capas altas de atmósfera, polo que aumentará a inestabilidade. Con esta situación agardamos Zeus parcialmente cubertos con chubascos máis frecuentes e intensos canto máis o norte da comunidade. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos seguirán soplando de componente norte frouxos, pero que irán aumentando de intensidade a medida que transcurra a xornada. Pois con tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís e na redacción en queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.